Barababum, Osmar, Osmar, barababum, Osmar, Osmar. Na cidade do café da mañá, a rebanda de pan non se ten ningún fan. Non leva unha vida de molete, e o pobre queda só no final do paquete. Barababum, Osmar, Osmar, barababum. Osmar, a primeira rebanda do pan de molde. Benvidos, señor K. Segue desaparecido o temido señor K, que a semana pasada fuxiu do estarrecedor manicomio para aluados e superviláns extremos. O señor K é un psicópata perigoso, con trazos psicolóxicos anormais, ou usando unha xerga técnica, este tipo está mal da azotea e é malo a fartar. Segundo os investigadores, o señor K pode estar agochado nun pequeno edificio de apartamentos de 4 andares, da Rúa Santa Rosca no centro de Vila Almorzo. Se ven este individuo, avisen as autoridades de Contado. Un edificio pequeno, no centro, na Rúa Santa Rosca, de 4 andares. Hola, Stevie. Que susto me deches! Que estás facendo aí? Pilates? Maldiño, estamos perdidos. E logo, outra multa do señor Max. Peor. Non! Cobraronnos ese curso de papiroflaxia por correo. Dixenche que non asinases nada. Xa mo dirás cando sexa o rei das paxariñas. Non é iso. Hai un fuxitivo aluado vivindo nese apartamento baleiro do edificio. Stevie, por favor, imaginaba que sería algo grave. Ben, sabes que ese apartamento leva anos baleiro. Pero na tele dixeron que estaba oculto nun pequeno edificio de 4 andares no centro, na Rúa Santa Rosca. Stevie, tes idea de cantos edificios de apartamentos de 4 andares hai no centro, na Rúa Santa Rosca? Cantos hai? Polo visto este é o único. Velo, sabio eu. Pero iso non quere dicir que sexa o... K, chámase señor K. Como sexa, iso non quere dicir que o señor K viva aquí. Ademais, aínda que vivís aquí, que crees que vai facer? Vir petar a nosa porta? Hola. Osmar, Stevie. Cala, aquí arriba. Oh, sei que atoleastes. Lucy, temosche que contar algo. O que? Sabe o apartamento baleiro do último andar? O que xa non está baleiro. Xusto, ese que xa non está... Como? Claro, hai un novo inquilino, non o sabíades. Chámase... Klopek. Sí, o señor Klopek. Lucy, pode que sexa Un psicocriminal perigoso con trazos anormais. Está mal da cachola. E ademais é malo como o demo. O que? Tedes que deixar de ver series de terror. Saiu no telexornal. No telexornal. Viña coa intención de convidarvos a un xeado, pero... é igual, esquecede. Alguén falou de xeados, conta comigo. Que, vides tomar ese xeado do que vos falei ou non vides? Claro, agora mesmo cando asine estes papéis. De que son? Un seguro de vida. Ai, así non hai maneira. Voulle preguntar á señora Brioche se quere acompañarme á xeadería. Klopek. Ei, como se escribe ese nome? Non o sei, pero ten 2 Ks. Daquela está claro, oiches iso? Perfectamente, convidounos a un xeado. Non, Stevie, dixo que o nome era Klopek. Klopek, con K. O señor K. Vale, vai parando. Non che parece que habería que avisar a policía de Contado? Antes temos que asegurarnos de que é o señor K. Non debemos ser inxustos con ele. Mellor ser inxustos que parvos. Canche di que non se está coando nos apartamentos para... Corre, adóchate! El... Hai que avisar a todos os veciños de que saiu do edificio. Hola, hai alguén? Lucy dixo que estaría aquí. Stevie! Está claro! Non hai ninguén! Hola! Segundo os meus cálculos, este susto alcanzou os 7,6 graus na escala do home do saco de temores infantís infundados. Bob, no mundo hai 2 clases de pans. Os que chaman antes de entrar e os que lles fenden a cachola aos que asustan sen motivo. Bob, que sabes dese misterioso residente novo? O señor Klopek. Un momento. Absolutamente nada. Ai, os avances da ciencia. E logo,
Quero dicir que é un aluado con anormalidades trazadas, un psicopatoso, tolo como unha cabra e malo a fartar. Desde cando unha persoa aluada e malvada organiza unha festa? Unha festa? Quen dixo festa? De feito, ando buscando a Lucy. Onde está? É a señora Brioche. Creo que están... Non, non. Sí, por desgrazalo van as dúas. Xa van na festa. Entón teño que prepararme. Vémonos ali. Home, debemos levar algo de comer. Stevie! Non é moi agradable presentarse coas mans baleiras. Que che pasa? De acordo, non levamos nada, pero insisto en que non está ben presentarse coas mans baleiras. Hai que avisalo, señor Max, antes de que sexa tarde. A festa esa ten que ser para despistar. Iso está moi claro. Ademais, os estatutos do edificio proíben que se fagan festas. A nós caeron nos 5 multas por iso, acordaste? Sí, acórdome moi ben de que ti organizaches 5 festas no meu apartamento. Que lle queres? Non teño a culpa de ser un tipo popular e con encanto. Señor Max! Alguén organizou unha festa rachada sen o seu permiso! Deixou aberta a porta da casa! Chegamos tarde, Stevie. Tes razón. Gran Pan comeza dentro de 5 minutos. Marchamos. É mellor pasar antes pola festa e encher os petos de aperitivos. Igual están vos. Chegamos tarde por iso. Apartamento 666. Non o ves? Está claro que os capturaron para participar nalgún rito oculto. O señor Max, Bob, a señora Brioche, Lucy Josie! mi madriña, que facemos, maldiño? Que facemos? Faremos xusto o que esperan que fagamos. De acordo, saímos correndo e berrando. Non! Non consinto que veña ninguén ao meu edificio para realizar ritos satánicos con persoas inocentes. O señor K non sabe con quen está xogando. Sí, que lles dea de comer antes, polo menos. Non temos moito tempo. Entrada principal. Pois xa estamos listos. Estou máis ridículo que aquela vez que me elixiron por equivocación rei da Oktoberfest. Era o único disfrace de Peter Pan que tiña. Stevie, temos que mostrarlle ao señor K hospitalarios que somos en Vilalmorzo. Osmar, eu creo que aquí hai algo que cheira ao chamusco. Non oístes un ruído? Sí, aí ven alguén. Xa era hora. Sí, empezaba a sentirme acorada aquí abaixo. Pero que temos que facer? Berramos sorpresa. Boa idea. 1, 2, 3 e... Temos que ganar tempo. Xa avisei a policía. Ai! Josie, estás ben? Coñecémonos. Son eu, Osmar, do 303. Sí. Pero non me soa de nada esa cara cadrada. Sinto. Osmar e Stevie. Señor Osmose. Son Osmar, señor Max. Como sexa, por favor, podesnos explicar, se é posible, que é o que pretendedes con este alboroto que armastes? Queríamos salvalos dun fuxitivo, dun criminal con trazos psicoamorfos anormais, dun tolo de remate, un louco perigoso que é malo como o demo que o fixo. Pódese saber que está pasando aquí? Polo gran panadeiro. Ese non é un inquilino corrente, é un fuxitivo do manicomio. Viu no Stevie no telexornal. Osmar, toleaches. Este tolo chámase señor K e vive agochado nun edificio de 4 andares da rúa Santa Rosca no centro de Vilalmorzo. Segundo os meus cálculos, esa versión non ten fundamento. Ai, sí, sabichón, por qué? Porque este edificio ten 5 andares. Seguro que non son 4. Josie. Vaya, que cabeza. 5 menos... Non tes outra cousa que dicir despois desa barrabasada? Teño. Sí, o qué? Que pase a policía. Apetécelles un aperitivo. Osmar, en serio, é a parvada máis grande que fixeches na túa vida. Máis grande que cando dixo que había unha fantasma no teito e houbo de derrubar o edificio. Aquela foi grande. Ou cando dixo que a señora Brioche era unha forma de vida alienígena. Esa foi gorda. E aquela vez que... Vale, Stevie, xa o entendemos.
Non sei que dicir, señor Klopek. Só queríamos organizar unha festa sorpresa para darlle a benvida. Señor Klopek, tranquilo, pagarei todos os danos. Ten que perdoar por esta confusión. Sí, eu xuro que volverei a estudar aritmética. Sigo sen entender o dos 4 ou 5 pisos. Síntome moi humillado. Xa pode buscar outro alugueiro. Penso mudarme mañá cedo. E vostedes poderíanme facer un pequeno favor, tal vez. O que sexa, señor Klopek. Fora daqui! Orson, creo que hoxe non che vai caer ningunha multa. Non! Non! Simplemente terás que pagar a renda e as taxas do apartamento 666 ata que encontre outro inquilino. Iso é o único. Crees que a policía atrapará o auténtico señor K? Bob, é mellor que fales de outra cousa. Seguro que está subindo polas escaleiras. Está ben, meu querido Osmar. Desta volta ganache a partida. Pero xúroche que hei de volver algún día para facerche unha visitiña. Barababum, Osmar, Osmar, barababum, Osmar, Osmar. Na cidade do café da mañá, a rebanda de pan non che ten ningún fan. Non leva unha vida de molete, é o pobre que dá só no final do paquete. Barababum, Osmar, Osmar, barababum, Osmar, Osmar, barababum.